son Manuel de Sato Chope, unha granxa situada na parroquia Escuadra, no concello de Silleda. Somos unha SAT que é o resultado da fusión de dúas granxas familiares que se formou no ano 2007. Na actualidade estamos ordeñando sobre 195 animales con unha produción media de en torno a 10.000 litros diarios. O noso objetivo foi buscando un pouco máis a calidad de vida, que non poder ter fines de semana libres, poder ter vacacións, esas cousas. Como xa viñamos de anos atrás facendo traballos en conxunto, sobre todo labores de ensilado, sementeira do millo e por aí, pois co tempo empezamos a ver que necesitábamos, pois, sobre todo cando éramos algo máis xóvenes, necesitábamos algo máis para dormir o fin de semana. Entonces, vimos que nós tiamos unha granxa xa quizás un poquinho dimensionada porque tamaño que tiñamos, e a outra familia pois tiña, estaba un pouquinho xusto, sobre todo na sala de ordeño, e foi cando empezamos aí, eles estaban pensando en facer unha sala de ordeño nova, e foi cando naceu a idea de poder facer unha fusión e aproveitar as teleccións que estaban feitas, que nos parecía que non tiñamos que invertir moito para seguir funcionando e máis poder ter máis dimensión ou poder ter man de obra externa. Ahora estamos na segunda parte do proxecto, que é a robotización da granxa. Eu creo que con esas dúas, a mellor pasarán 15 anos dende que se empezou hasta que se remate todo, pero eu creo que ímolo conseguir.